Esta tempada lesmas e caracois están atacando moi duramente. Vou vos contar como estamos facendo nós para protexer o plantel tan noviño da súa voracidade. A idea é ben sinxela, observando que las comen as follas das hortalizas e de outras plantas, o que facemos é ir deixando trozos destas follas que están en peor estado dispersos polo bancal, co obxectivo de que queden entretidas papeando estes cebos antes que as plantas que queremos protexer. Da mesma maneira que esta lesma come nun dente de león ou estoutra nunha consuelda medio seca, o mesmo ocorre cos nosos cebos, e despois nos á noite pasamos a recollelas. Preferimos trocear a folla porque así abarcamos unha zona moito máis ampla. Isto non solamente funciona con plantas das propias hortalizas, sino tamén con outro tipo de plantas. Este tipo de borraja encántalles, así que troceas e para aí. Esta non sei moi ben que é, se un tipo de acedera ou lavaza, tamén lles encanta. Pois para aí. Esta é a consuelda rusa, chíflalles. Ao final trátase de observar, si ves que se deteñen en esta, pois ofrécellela.